tardes, Mariluz. Boas tardes, Alba. Aproveitando que no día de hoxe estou aquí acompañada de Mariluz Blanco, unha cuidadora de persoas dependentes, vou realizar unhas pequenas cuestións. Isto entra dentro dun proxecto que pretende poñer en relación dous eidos distintos, os coidados e a memoria. Mariluz, contanos un pouco sobre o teu traballo. Bueno, pois o meu traballo consiste en realizar axudas e tareas a usuarios que non podan facer. En definitiva, é mellorarlle a súa calidade de vida. Basicamente é o que fago. E facendo isto, supoño que te sentirás ben. Sí, estou moi satisfeita por facer este traballo, aparte que me gusta, é moi gratificante tamén, pois facer este tipo de traballo, a mí personalmente me gusta. E como faz para que eles estén entretidos? É dicir, realizas actividades de lecer, saen a camiñar se é posible? Sí, a ver, se a mobilidade o permite, sí, sobre todo pasear. Pero, bueno, hai casos, sabes? Non todos os casos son bonitos, hai casos tamén con moitas dificultades. Ahora mesmo, por exemplo, estou atendendo a un señor que a mobilidade é bastante reducida, entonces, mismamente onte, puxémonos a xogar as cartas, que, bueno, que lle gusta moitísimo. E despois, pois, con el, fago tamén exercicios sentados na silla, de pernas, de brazos. A mí, personalmente, tamén me gusta moito que participen en tareas que sean fáciles para eles, desde logo, comigo, que pues, calquer tarea que sea adecuada para eles, a mí gustame que participen comigo, así os coñezo máis, eles a min. Cal é a parte máis positiva deste labor? Pois eu penso que é sacalos, sobre todo, da soledad, do aislamento. Son persoas maiores, que están soas, que por circunstancias pois os fillos están lonxe ou teñen que ir a traballar, entonces pois eles están soos, eu creo que eso é moi importante, sacalos da soedad. Como se sinten eles ao ser cuidados por unha persoa allea? Bueno, a ver, claro, eles ao principio cando te ven a súa reacción non é agradable, porque claro, non te coñecen de nada, eres unha persoa allea, non están acostumbrados a que veña unha persoa de fora a invadir o teu domicilio, pero bueno, despois de que te coñecen, xa, bueno, eres da familia, collenche moitísimo cariño. De feito, se un día non vas a traballar, xa preguntan por ti, onde estás, onde non estás, cando volves, sabes, que che din. Entonces, pois, bueno, basicamente é eso. Igual que eles che collen cariño, ti tamén? Sí que lle colles cariño porque as persoas maiores, xa che digo, son moi agradecidas. Entonces, sabes, casi como que vai unha luz pa xunta deles e eles, pois, bueno, que sí, collenche moitísimo. Sabendo que este traballo é así un pouco duro, supoñendo que estarás cansa, necesitas vacacións? Sí, claro, por suposto, pero en todos os gremios necesitamos vacacións. Non porque desempeñes en concreto este traballo necesitemos máis, non, por suposto que necesitamos todo o mundo
un descanso, claro. Sí. Bueno, Mariluz, moitas grazas por responder estas preguntas. Moitas gracias a ti, Alba.